Actualidade semanal, en 140 segundos. Actualidade. O Parlamento galego demandou ao Goberno Central o abono dos 700 millóns de euros que o Estado adebeda á nosa comunidade, cunha proposición na que os socialistas galegos se abstiveron, mala importancia que ten para Galicia. É evidente que estes 700 millóns de euros son fundamentales para facer as políticas comprometidas para o ano 2019 e máis aínda porque desos 700, 530 millóns están incluídos nos presupostos aprobados no Parlamento galego dende 1 de xaneiro do ano 2019. Empezamos a ter unhas tensións financeiras que producen un grave quebranto. Parlamento. Por outra banda, o presidente lamentou que os grupos da oposición, que non se preocuparon ata agora polo problema demográfico, cuestionasen as medidas que o goberno galego leva posto en marcha nos últimos anos. Eliminamos a tarxeta Benvida. 50 millóns de euros para rentas dos pais e das nais que teñen fillos. Eliminamos as casas niño no rural. Queren vostedes eliminar o bono cuidado? Digo eu unha cousa, vostedes sigan criticando as medidas de impulso demográfico deste goberno. Este goberno vai a traer á Cámara unha lei de impulso demográfico. Teñen vostedes a proposta de facer unha lei de impulso demográfico por consenso. Se a queren ustedes utilizar, utilízana. Consello. Precisamente esta semana, a Xunta deu luz verde a unha nova convocatoria de axudas para crear 15 casas niño, que ofrecerán 75 novas prazas de atención á infancia en contornos rurais. Esta nova orden ten un orzamento de algo máis de 1 millón de euros, 225.000 para investimento necesario de adecuación de edificios e 900.000 euros para financiar o custe da persona, da muller que cuida os nenos e as nenas de esa aldea ou dese lugar. Ademais, Feijóo tamén anunciou a aprobación do Plan Galego de Hospitalización a Domicilio 2019-2023, que estenderá esta modalidade asistencial a toda Galicia os 365 días do ano. Este plan está beneficiando actualmente a 6.000 personas ao ano, 6.000 personas que evitan acudir aos hospitais. Por lo tanto, vamos a aumentar este número de equipos para conseguir o 100% do territorio da comunidade autónoma.